O programa Tardes de Baile arranca este domingo no Centro Sociocomunitario da Pobra coa primeira das citas amenizada pola cantante Mar Dávila. A partir de entón celebrarase baile cada segundo domingo de mes pola tarde entre as 8 e as 10:30 da noite ata o mes de xuño. Recuperar esas tardes de baile para, pois relacionarse, bailar e pasar un día divertido pois con sus amistades, coñecidos ou simplemente entre a veciñanza. Entón foi cando decidimos poñer adiante esta actividade que chamamos Tardes de Baile. Vais a realizar, empezamos xa esta fin de semana, este domingo, o domingo 12, e vais a realizar os segundos domingos de mes, de todos os meses ata xuño, daqui a xuño, en horario de 8 a 10:30, na cafetería, aquí na parte baixa do Centro Sociocomunitario. Entón, empezamos con Mar Dávila, que vai a ser a cantante e o grupo daqui local que vai a animar esta tarde de baile, e, xa digo, seguiremos así todos os segundos domingos de mes ata o mes de xuño. Dende o Centro Sociocomunitario decidiron recuperar esta cita semanal ante a gran demanda por parte dos usuarios, ademais de constituir unha actividade moi completa tanto a nivel físico como social e emocional. Porque é unha actividade completísima. Paréceme que non hai outra actividade en sí tan completa como o baile para as persoas maiores, porque mirade, é unha maneira fácil e ademais divertida de facer actividade física, porque realmente o que están facendo é unha actividade física. Oblígaos a prepararse e a sair da casa, iso é fundamental nas persoas maiores, non? E relacionarse con outra xente. Fai que se sintan contentos, non? Co cal, pois, reduce o estrés, é unha actividade completísima. Os bailes están abertos non só a veciños da Pobra, senón de toda a comarca e de todas as idades.